Todos temos algo que contar. Baixo este lema nace a que será a primeira Escola de Letras de Galicia. O proxecto está impulsado pola Deputación de Pontevedra e a Editorial Galaxia. Preséntase como un instrumento útil para o fomento da creación literaria. Vai a ser a primeira e única Escola das Letras que hai en Galiza e das poucas que hai no Estado español, pero a única tamén no Estado español donde hai unha editorial que avala o proxecto. Polo tanto, é unha iniciativa novedosa, unha iniciativa potente. A iniciativa contempla unha serie de obradoiros dirixidos por escritores galegos de primeiro nivel. Nas sesións abordaránse todo tipo de xéneros literarios como novelas, poesía, escritura creativa ou literatura para maiores. Un grupo de profesores e profesoras que van ser todos escritores e escritoras de primeira fila do sistema literario galego van impartir unha serie de obradoiros. Obradoiros cun mínimo de 8 sesións, hai algúns, pensaremos xa no segundo ano, cando vayamos a obradoiros de perfeccionamento de 10, 12, 15 sesións, sobre os máis variados temas. Haberá obradoiros de novela, obradoiros de relato, obradoiros de escrita creativa, obradoiros de poesía, obradoiros de memoria e literatura. O proxecto conta con actividades paralelas como recitais, tamén a publicación dun libro a finais deste ano. Queremos publicar na Editorial Galaxia un libro a fin de ano que recolla algunha contribución de todos os participantes, un poema, un relato breve, unha pequena obra dramática. Xa veremos no que cada unha é capaz de brillar. A Escola de Letras terá a súa sede física nas instalacións da Deputación tanto na cidade de Pontevedra como na de Vigo. Se a desescalado permite, arrancará a mediados do mes de xuño. Segundo indicaron esta mañá, o proxecto nace coa vocación de consolidarse no tempo. Vai a ser unha grande referencia. Tamén estou segura que vai a ser un grande éxito. Estou segura que vai a ser un instrumento para a creación literaria, pero tamén para transformacións que son imprescindibles para construir outra sociedade mellor. Mañá mesmo a Editorial Galaxia abrirá o prazo de inscripción nesta escola. Poderán participar persoas maiores de 16 anos sen necesidade de coñecementos previos na materia, só que demostren o seu amor polas letras.